Fillo de Fernando II, neto de Alfonso VII e bisneto de Raimundo de Borgoña. Majestade, no porto que nos atopamos foi doado o bispado de Mondoñedo para que os seus bispos mozárabes obtivéramos diezmos da pesca e o peixe salgado para a súa necesidade. Necesidades que, por certo, satisfacían nas terras da nosa diócese. Aquí imos abrir novos camiños. Un camiño a Santiago a través de Carnés e a Muxía a través de Senande. Para elo debemos mellorar e ampliar a ponte existente que permite o paso de carros con mercadorías. Quero ver quen canta. Non vai, son mulleres lavando e non... Ese son un presaxo de malacoiro, non sei. Quen cantaba? Ela! Puxa! Axuda! Ela entrou na casa e agora durmo cos animais e case non me dá de comer. Eu como muller non teño dereito a nada e menos aínda sen ter fillos. Muller. Escribán, cando cheguemos á corte de dar dereito ás viúvas sobre... As viúvas. As viúvas, sí. Como? Sobre, sí, a herdanza despois da morte do home ou familiar directo. Tendera, poza de sangue deixara, era unha noite de lúa, era unha noite que... Quero saudar daquela home bravo e valente. Tamén din que don Alfonso é un home moi clemente. Chegamos a Ai, parroquia de San aquí Xiao de onde Lento. obedes. Bendito sexa Ai, Deus. pois eu xa non me engano. Sempre sae vencedor. Contra Mouro sou cristiano. Eu creo que non sabedes, xa digo con claridade. E preguntolle ao rei se o que digo é verdade. Verdade. Volveron para Galicia, iso foi toda unha perda. Cando pasan estas cousas volves co rabo entre as pernas.